O certo que co programa Graph pódense facer exercicios de distintos niveis. Vou vos ensinar unhos deberes que traían hoxe os meus alumnos. Son exercicios da selectividade do ano pasado. Como vedes, ten unha gran visualización, e se esta visualización, estas imaxes, copiámolas e pegámolas nun arquivo de texto, podemos presentar un traballo moi interesante no que se ve claramente as solucións dos exercicios. Agora que xa sabemos que na memoria USB se poden utilizar executables, podemos ir máis aló. Eu, por exemplo, traigo no meu USB un emulador dunha calculadora, concretamente da calculadora Casio. Explícovos como se traballa cun emulador. Os emuladores fan exactamente o mesmo que unha calculadora normal, solo que nun ordenador, e polo tanto podémolos utilizar para unha pizarra digital. De feito, son o xeito máis idóneo de explicar como funciona unha calculadora ao día de hoxe. Neste caso, esta calculadora, que é moi potente, fai tamén gráficas de funcións. Poderíamos facer a mesma gráfica que fixemos antes co programa Graph. Coa vantaxe de que a calculadora a poden levar os nosos alumnos a onde queira.